O Concello de Lousame remata o ano con varias obras de mellora en marcha e outras tantas rematadas para mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas. O Concello de Lousame está a realizar unha serie de melloras nos camiños e rúas do municipio, atuacións que abranguen a todas as parroquias do Concello e coas que se pretende mellorar a seguridade viaria e o desplazamento de veciños e veciñas. Neste momento están traballando en Arxellas, estiveron en Camboño, eh, tamén remataron xa eh, o están a facer en Fonte Fría eh, pavimentación do interior da aldea coas eh, súas beiras rúas e tamén en eh, San Xusto, na aldea de San Xusto. Eh, en Berrimes ahora mesmo están tamén realizando a obra e tuvemos que interrumpir porque, bueno, con a humedade había dificultades eh, os a pintura dos locais sociais eh, no seu exterior <coughs> e empezaránse despois deste de, de período de Nadal en Cernande e tamén no acceso eh, a Cruído por a parte de abaixo do local social a, vía que accede dende Cruido Cruído ata Seoane eh, porque ten hai que ganarlle ancho a esa vía e pavimentando as zonas as beiras rúas eh, para que se vayan para, vayan para aparcar e tamén eh, se xa pois, os peóns eh, circular sobre elas No 2017 continuarase con este tipo de actuacións. Unhas das que se van a realizar co comezo do novo ano serán no lugar de Serbia cunha pista moi deteriorada. Eh, xa estamos programando para o ano que ven e para incluir os orzamentos que deberán xa estar eh, ahora mesmo avanzados, pero a secretaria interventora non está hasta ausente e esperemos que tan pronto veña se poña a elo para que no inicio do ano, como sempre fixemos, eh, poidan ser unha realidade. vamos a incluir xa seguro, e estamos todos de acordo en eso, eh, a, a que accede de, de, a Serbia, que está moi deteriorada, aínda que ora, bueno, intentamos bachear aqueles deficiencias máis eh, acuciantes, pero mm, vamos a facer... Eh, que sabía a pavimentación está moi deteriorada, que se unha realidade no 2017 e estamos traballando pois, en, outro, en moitas máis que faremos vos chegar tan pronto teñamos eh, ultimado. Foron moitas as obras realizadas este ano. No seu remate chega o momento de facer balance e programar as obras que quedaron pendentes. Fixeron moitas máis obras en moitos eh, núcleos, eh, en Vilas, en Silva Redonda. E, e, mais, e en moitos máis en Marracín, en Outeiro, en todas as parroquias. Eh, se atuou tamén en, en, Escabia, na depuradora, se, atuou, se alou, porque estaban sin agua nunha fonte, se decentou, eh, se arranxaron eh, unha fonte, un lavadoiro na, na parroquia tamén de Tallara, e actuacións en todas as parroquias, nunca suficientes, porque hai moitas, é un concello extenso e temos que seguir esforzándonos e administrando o mellor posible para poder chegar a todos os veciños. Eh, hai por encerquides, que está xa, eh, bueno, está en firme, xa é unha realidade, pero é do pai e todavía estamos agora nese procedimento para dende Seoane ata a salida ata a carretera de Padrón, pero pasando por Cerquides, arreglar toda esa vía é un, unha necesidade tamén, está deteriorada, e os veciños de Cerquides que teñan a certeza de que o antes posible, nos vindeiros eh, meses, eh, o inicio do ano, no primeiro trimestre, vai a ser eso unha realidade, igual que tamén eh, unha pista que accede Eh, por Vargo e Fonte Fría, a instalacións gandeiras que tamén se vai a arranxar. Outra zona que se atopa en obra segui unha zona castigada polos incendios de maneira habitual en a que se pretende mellorar os accesos para facilitar a chegada de equipos de emergencias. Dende de, a zona de Noia que teñan que vir os bombeiros ou medios que por unha vía que entre Noia e tamén Lousame, cada unha parte que lle correspondía se decentou, pois é unha vía máis de, de comunicación que si mm, nos faga un servicio importante neses casos. Non? a parte que tamén pois para acceder ao Montiroite, que é unha eh un un punto elevado importante dende onde hai a parte de riqueza patrimonial, pois en paisaxística natural e que tamén podemos acceder por esa vía. Continúase tamén coa realización de melloras en Pascual e outras parroquias do municipio.